A ver, ten si proba aí a ver un segundinho. Sí. Sí, debe estar. ¿Cómo? Mierda. Pero no sé si puedo cambiar. Bueno, ahora vaya, después te modifico cando... Es que así do revés non o vi. Bueno, como otra vez, porque tira de para acabar, entonces que siga aquí. Sí. No. Pues moi boa tarde a todas e a todos, concelleras e concelleiros. En principio, temos ausencia de dúas concelleras que, por motivos persoais, pues, non poden asistir e justificaron a ausencia. Comezamos coa sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao actual mes de xullo, que ten como primeiro punto de orde do día, na parte resolutiva, a aprobación da acta da sesión anterior, a acta número 6 correspondente á sesión celebrada o pasado 7 de xullo. Alguna cuestión que comentar en relación con esta acta? Ao contrario, damos por aprobada a acta, secretaria, por unanimidade. Pasamos ao segundo punto do orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a colocación de tótems tecnolóxicos. El dictamen da Comisión Informativa que de lectura da moción do Partido Popular que ten como resultado o dictamen a seguinte votación. Votos a favor 3 do Grupo Municipal do Partido Popular, votos en contra ningún, abstencións 6, 4 correspondentes ao Grupo Municipal do BNG, 1 ao Grupo Municipal do Partido Socialista e 1 ao Grupo Municipal de AGP. Por tanto, o dictamen da Comisión Informativa é favorable á Comisión Informativa de Asuntos Xerais que se celebrou o 21 de xullo. No caso, ten a palabra do Partido Popular. Perdón. Para a producción de tótems tecnolóxicos. Un poquito máis. A ver así. Escoitasme agora. Escoitasme agora. Agora sí. Moción para a colocación de tótems tecnolóxicos. O Grupo Municipal do Partido Popular, ao abeiro do establecido da legislación vixente a través da súa portavoz, dona María Elena Estévez Freire, presenta para o seu debate e se procede á aprobación do Pleno da Corporación moción para a colocación de tótems tecnolóxicos baseada na seguinte exposición de motivos. A día de hoxe está a realizar a cartelería en papel como medio para dar a coñecer as distintas actuacións do Concello. Así, apóstase por empregar as redes sociais e as noticias da prensa.
Porén, desde o Partido Popular, entendemos que estas alternativas non son suficientes a vista de que boa parte da poboación recoñece non ter coñecemento das actividades e campañas que se organizan desde o Concello e colectivos. En consecuencia, creemos que se deberían diversificar as vías de comunicación para informar e chegar á cidadanía por outros medios. Por iso, pensamos que sería precisa a colocación de tótems tecnolóxicos que tivesen unhas características específicas como poden ser adecuados para exteriores, ter unha pantalla de doble cara e que o seu tamaño sexa necesario para que poida ser visible a información que neles aparece. Lóxicamente, os tótems deberán estar colocados no casco urbano e nas distintas parroquias, buscando puntos de tránsito e a vez de reunión da veciñanza. Buscando a máxima optimización da comunicación, os tótems tecnolóxicos estarán gestionados entre o Concello e neles informaríase a veciñanza de toda a programación cultural, dos actos deportivos, das campañas de concienciación, como pode ser igualdade ou saúde, de líneas de axudas do Concello e das outras administracións, información turística e teléfonos de interese. Deste xeito, lograríase reducir a impresión da tradicional cartelería, conseguindo, por unha banda, o aforro de recursos públicos de maneira notable, papel, impresión, colocación de tirada, e, por outra, disminuir o impacto medioambiental do municipio. Como exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular solicito ao Pleno que adopte o seguinte acordo. Instar ao Goberno local a instalar un novo sistema de cartelería digital, tótems tecnolóxicos, nas diferentes parroquias de Bueu, positivo de trasladar a cidadanía eficazmente a información. Bueno, pois esta é a moción, creo que está o suficientemente explicada. Non é unha aportación que facemos, posto que hai varios veciños que nos fan chegar que non todas as iniciativas se dan a coñecer ou chegan a eles. Creo que sería unha maneira interesante de poñela en coñecimento de todos. Propoñemos que sea nas distintas parroquias, podes empezar como proba polo casco urbano, aquí entre o centro social e o mercado sería un bo lugar, en Beluso diante da farmacia, ali da Cebar, creo que sería outro lugar idóneo, en Cela, no Parque da Baraca, buscar sitios que, como aquí decimos, que sean de tránsito, pero tamén de confluencia de veciños, para que se informen, para que os veciños se sean coñecedores do que no Concello se fai. E tamén polo impacto medioambiental, creo que a día de hoxe as redes sociais e a prensa axudanos moito, pero hai certas persoas que non son usuarias delas. Esta creo que é unha forma de poderles axudar. Despois temos aí na Praza do Concello ese cartel que nestes momentos se utiliza como casi como valle publicitario, porque non ten outro uso. Xa houve veciños que se queixaron del por a súa contaminación lumínica, que é esta dañina que vas pola rúa e é molesto, sobre todo cando é de noite, e creo que esta iniciativa debería por menos a sopesar o goberno e ver se lles interesa collela e levala a cabo, pouco máis. Grazas, María. Vale, moi ben. Abrimos unha primeira agenda de intervencións para o resto de voceiros e vocinas, e así o desexan. A réplica, entón, ten a palabra vocera. Boa tarde, noite a todas e a todos. Temos público aquí, temos público tamén nas redes sociais. A verdade é que nós como grupo optábamos por votar a favor desta proposta. Bueno, nos parece unha proposta constructiva. Vamos a votar a favor, aínda que gustaría matizar certas cousas que, bueno, no propio enunciado da moción, sobre todo neste alegato final da conselleira, pois eu creo que son erróneos ou no modo de ver son de diferente interpretación. O de dicir que é máis ecolóxico un tótem tecnolóxico que unha cartelería en lona ou incluso en papel, bueno, iso é moi relativo. Aí entraríamos no debate de cal é que é máis ecolóxico, se é máis ecolóxico o consumo eléctrico que se lle presupón a ese aparello ou se é máis ecolóxico pois
emplear materiais reciclados no tema de lonas, por exemplo, ou no tema da cartelería. Pero, bueno, eso é unha cuestión, un tema aparte. No caso do que son as ubicacións, eu discutiría parte desas ubicacións, e máis entendo que non sería a ubicación idónea esta zona que marcou a concelleira, non porque non considere que seja unha zona onde se xunta moita xente, sino porque realmente temos unha pantalla que foi no seu momento, ainda que vostede recolle, digamos, o que din algúns veciños ou veciñas con formas molestias, no seu momento foi unha revolución para Bueu. Bueu foi, creo que tivo pantallas Bueu antes que Pontevedra. Con iso yo digo todo. E foi un proxecto que no seu momento, cando estaba Andrés Lamosa de concelleiro, nos volveu a presentar un enxeñeiro en telecomunicacións de aquí de Bueu e foi un proxecto novidoso e que despois foi absorbido por outra empresa. Pero, bueno, un proxecto do que o Concello tamén se beneficia, porque aí contamos con minutos para poñer todo tipo de... Non só o Concello, cando digo Concello, digo a Vila de Bueu. Os colectivos, cando nos lo piden, se publicitan en ese excelente escaparate, en esa pantalla, ler pois todo o que son os eventos. Dígase, sobre todo, os vídeos de remo, cando fallaban algún vídeo, digamos que no tema de vídeo, pois é unha ferramenta moi interesante que seguramente os tótems tecnolóxicos, como vostedes os enuncian, non o farían. Entendo que vostedes, cando falan dun tótem, falan de un sistema LED de tipografía, non de imaxe. Porque todos estamos falando dunha cousa ainda moito máis cara da que sería. Nós estamos a favor da innovación e do desenvolvemento tecnolóxico, e máis, eu levo esa consellería, entón teño que decir que estamos a favor, non vou decir que non esteamos, e, bueno, se intentará implementar, como se deban implementar outras cuestións, pois, cando os tempos o permitan. Eu, se lle sirve de exemplo, outro día comentaba con unha persoa de artes gráficas, pois, que lle parecía a idea. Non sei se era porque ele era interesado, que con el se contratan algunhas lonas, non lle gustaba moito, dicía que era moi cara, pero, bueno, lle maticei que, bueno, podía ser pois unha proposta tamén interesante. Nós, todo que sea avanzar e mostrar a excelsa actividade cultural que temos en Bueu, que me gusta que digan que hoxe veñen a decir que hai moita actividade cultural en Bueu indirectamente, porque din que fai falta moitos toques para que se entere todo o mundo do que hai, e iso tamén é bo que se saiba e que se producción actividade cultural. De todas formas, vou dicir unha cousa que me digo sempre ao alcalde, que o alcalde é o que sempre me rompe a cabeza co tema da promoción. Todos os anos gastamos sempre en megafonía. Ese é o tótem tecnolóxico por antonomasia. E podo asegurar que o que máis funciona nas aldeas. Que pase por ali a megafonía, porque crea esa comidilla, pero, bueno, non quere dicir que se poden utilizar outras cuestións, pero asegúrolle, e co anterior a ningún outro cultural o temos debatido moito, realmente sempre foi o que nunca faltaba o mesmo día da actuación, daquela, pois, porque había unhas actuacións máis concretas e máis pequenas que era ese día, pois, ir a anunciar esa actuación, agora xa son programacións máis prolongadas e é complicado todos os días estar machacando con mesmo, pero, bueno, se farán diferentes métodos para promocionar as actividades da vida social e asociativa do Concello e seguramente a non moi tardar, esperemos ou agardemos, pois os tótems tecnolóxicos, como ustedes chaman, pois serán incorporados na medida das posibilidades do Concello de Bueu. Digolle, ademais que Pontevedra non din ainda un tótem deses tecnolóxicos en Pontevedra, siguen estando os tótems analóxicos, pero, bueno, nós volveremos a ser máis que Pontevedra nisso. ¿Alguna intervención máis? Sí, José. Pero está aquí, ¿no? A ver, intenta, ¿no? No, es que... No, pero creo que... A ver, intenta, acércate un poco, José.
Pero por a grabación, por a grabación, o seu dille paso que por aí. Boa tarde a todos. Ben, eu tamén vou falar do tempo. E ben, ainda que non dixen na comisión, non sei como vai empezar a afrontar o goberno da elaboración disto, se vai a facer un plan, se vai a facer un estudio previo de onde, como se faría, pero sí sería interesante antes saber o coste de toda esta cuestión, non? Vayamos a distintos anos para decir outro, ben indicado nos traballos das papelerías, pero se tamén a inversión é moi fuerte, había que mirar tamén si pode compensar ou non compensar toda esa inversión. Non sei como son estes tótems que falan popular, pero eu creo que había que facer un presupuesto, unha organización de onde se colocarían, canto serían e como serían. Bueno, pero sí, miraría por facer un seguimento disto e a ver antes como pode ser isto de coste e onde se situaría. Alguna intervención máis? Escuítese ben. O Grupo Municipal da CE vai votar en contra da proposta simplemente por un pouco que dice o Partido Popular. Non hai custo do orzamento do que pode costar e sabemos que barato non é. Pensamos que si en página web do Concello, en prensa escrita, que faise todos os días, ¿no? Que a xente que irá lelo, vai a ler en cartelería que, de efecto, pode ser que se houberon poñer uns tótems para ter unha información que o Partido Popular tampouco puso como hai que facelo, ni os custos que lle poden quedar ao Xuntamento, e tal como a CB en este momento o refredor leva o tema económico, a CB vai votar completamente en contra dunha idea que estamos a favor de poder facela, sempre que os custos económicos sexan que tenemos unha posibilidade no Xuntamento de levarnos a cabo. O PP xa nos está dicindo o goberno onde hai que poñelos, como hai que poñelos e onde hai que poñelos. Pois non. Non, porque a mí se me acaba de decir que no parque de la Chavista van a ler 4, aí temos unha página web, obviamente unha página web bastante ben feita, na que todo o mundo que queira que teña internet vai ali, e se non esa prensa, non vas a ler un tótem. O sea, non vas a ir a Meiro a ler un tótem, ni vas a ir a Cabalo a ler un tótem, ni vas a ir a Deluso a ler un tótem. Entón, polo tema económico que supón esta idea, que estou a favor dela, pero tal como explicou a concelleira María Blanco do PP, vou votar en contra. Turno de réplica. A miña réplica vai a ser o concelleiro da CB. O seu público votou en contra. É máis que nada porque non me gusta a nosa moción, non me gusta a nosa moción, porque di que non a traemos ben atada no sentido económico, que non traemos o custe que se necesitaría para que esta proposta se levara a cabo. Entón, como non a traemos ben atado, di que non lle gusta, pero ao mesmo tempo di que o goberno quere colocar os tótems no sitio onde lle dá gana. Entón, nós non podemos traer unha moción dicíndolle ao goberno que ten que facer. Nós traemos unha proposta. O goberno terá que mirar se pode levar isto a cabo de acordo con outras administracións, mediante subvencións, por fondos do propio Concello, e despois escoller o sitio máis idóneo. Nós solamente lle propoñemos uns lugares, desde o noso punto de vista, quizás idóneos. Se vostedes consideran que hai os mellores, non pasa nada. Todo hai que debatilo, podese levar a outra comisión, debatilo, e como que decía Xosé do Vilas do PSOE, facer un seguimento, a
ver como vai a cousa, pero que non pode pretender é decirnos, non, traenos a moción atada en papel de regalo, pero despois o goberno facemos o que non queda gana. Ou queredes unha cousa ou queredes a outra, porque é que, de verdad, é que xa non sabemos a que atenernos a hora de preparar as mocións. Facemos, digamos, as propostas que queden abertas para que sea o goberno que despois lle dé a súa forma, porque creemos que é o que debe facer o goberno. Darlle forma ás ideas que a oposición presenta. A veces traémonos máis atrás e outras veces menos, pero que son vostedes os que nos repiten hasta a saciedade que o goberno goberna. O goberno goberna. María, que o goberno somos dous. E oito do goberno van a votar a favor da moción do goberno. No goberno somos dous, BNG e ACB. ACB vai votar en contra da moción. Non metas ao goberno no medio, cando 8 de 9 do goberno están apoiando unha moción que vai a pleno. En teoría, teria que levarse a cabo. O sea, non vais a decir a mí que son goberno, vos non. Non vais a decir a mí, o que eu teño que votar. Como goberno, como goberno, iso non che consinto. María, iso non che consinto. Estou dicindo que o 99,9 do goberno votache a favor da moción do PP. O 1% do goberno, que son eu, voto en contra polo que dice antes. E máis, é un acordo plenario. E terase que levar a cabo. Como eu voto en contra. Como goberno, intentarei que se leve a cabo. E intentarei que en Facenda, nos próximos orzamentos, leves a cabo. Eu expliquei porque ACB vota en contra. E non me metas nun goberno que o 90% votou a favor e eu votei en contra. Non te me metas nesa historia, María, porque eu estou dicindo que o goberno, o 90% do goberno, votou a favor dunha moción do Partido Popular. A ACB, parte do goberno, votou en contra, polo que eu considerei que non se podía facer. Pero sabes o que pasa? Porque ti non te podes disociar e asociar con mucho de A que votamos entonces? entón? Porque eres goberno, ti mismo acabas de decir, eres goberno, eres o concelleiro de Facenda. Entonces, a túa palabra tamén ten que ver algo neste asunto. Entonces, lógicamente, que eu estou explicando por o que me sorprende, porque queres que teñamos todo ben atado, pero ao mesmo tempo dis ti, non me gustan as propostas, poñerme las manos onde nos dé a gana. O sea, eu creo que te acabo de decir. Pero se o goberno, que somos dous, un 90% un 10%, non? O 90% do goberno vai a votar a favor, según comentou o voceiro do BNG, vai a votar a favor, que eu vote en contra, tan mal se parece. Como que dice Facenda, que vote en contra dunha proposta, igual non se pode levar a cabo, non? Eu prefiro decirse que non, por mí, non. É máis, iba a dicir unha barbaridade, María. Cala boca, porque igual a moción non vai a ver. Así deixa estar as cousas hasta ver que cada un vote o que ten que votar, o que dixeron aquí, e simplemente a min deixame como ACB, como persoa independiente dentro do goberno, que vote en consecuencia co que dicen. E non me vas a convencer. Pero Xulio, xa non che vou dicir o que teñas que votar. Non vamos a trocar É que só me faltaría o Partido Popular e xa a CB o que ten que votar, vamos. Hasta aí non chega. Solamente estaba dando... Dígoche que a CB votar en contra. Oye. Sí, agora sí. Non me quita a palabra porque senón non podo moderar o debate. O que pediría... Ben, bueno, que intentemos evitar, bueno, pues eses diálogos aí, respetar os turnos de palabra, de intervención. Gracias, concelleira. Simplemente tamén recordar a concelleiros e concelleiras o que xa, non vou dicir tradición, pero xa en moitas ocasións ten sido motivo tamén de, por lo menos, de comentario no que son os debates plenarios, ¿no? Os acordos que se adoptan no marco dunha moción non deixan de ser, pois, rogos que se realizan por parte do Pleno, o Goberno Municipal, que dentro do ámbito das súas funcións e competencias decidirá o que estime
oportuno, non? O que fai o goberno no seu conxunto, a pesar de que pode haber disparidade na votación, é que traballará nunha proposta que obviamente se dará a coñecer antes de que este digamos, ultimada no marco dunha comisión informativa con todos os detalles a todos os grupos, non? E aí veremos se é viable, non viable, cales serían as condicións para poder levar a cabo, non? Hai un compromiso de traballo por parte do goberno municipal. Ben, con isto creo que damos por rematado o debate. Procedemos a votación da moción do Partido Popular, na que insta, en este caso, o Goberno, a colocación de uns tótems tótems tecnolóxicos nas parroquias. Votos a favor? En contra? Aprobas a moción, pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a protección da salubridade pública en pontes e lavadoiros. Tamén o dictamen da Comisión Informativa, que ten como resultado Comisión Informativa de Asuntos Xerais, de verdade, como dixen anteriormente, o pasado 21 de xuño, tense o seguinte resultado. Votos a favor 4, do Grupo Municipal do Partido Popular, un do Grupo Municipal do Partido Socialista. Votos en contra ningún, abstención 5, 4 do Grupo Municipal do Negar e 1 do Grupo Municipal de ACD. Por tanto, o dictamen é favorable. Ten a voceira o representante do Partido Popular. Buenas tardes a todos y a todas. Bueno, vamos a presentar una moción fácil, sencilla para toda la familia. Exposición de motivos. A Lei 7/1985, do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, atribuye no seu artículo 25.2 as competencias que son propias aos municipios, mientras que se atopan a protección da salubridade pública. Esta é unha competencia de enorme importancia, posto que dela depende en boa medida a saúde da ciudadanía dos centros municipais. Xa que logo, para os concellos non debe ser banal unha cuestión desta envergadura, senón que se deben adoptar todas as medidas posibles para proteger a salubridade. Un dos puntos fundamentais dentro do ámbito competencial do Servicio Público Municipal é a rede de fontes e lavadoiros de uso público, enormemente ampla nun concello como a de Bueu. Está empregada con moita frecuencia, tanto no inverno como por parte da nosa veciñanza, como no verano, na que tamén a utilizan unha parte significativa dos visitantes do noso concello, que fan, por exemplo, rutas polo municipio. En consecuencia, faise fundamental contar, por exemplo, cun inventario actualizado, con condicións de todas as fontes, e os resultados completos das súas análisis, accesible desde a maior cantidade de medios posibles, página web municipal, avisos de tabuleiros, etc. Tamén é urgente unha actualización e reposición da cartelería, que advirte do estado da potabilidade da auga nas fontes, garantindo a súa visibilidade sen medios tecnolóxicos, é dicir, mediante un cartel no que se indique se a auga é potable ou non. A pesar de sermos conscientes de que nestes tempos a tecnoloxía entrou en case todos os fogares, non se debe ignorar que hai certos métodos, como pode ser un código QR, que implican a necesidade dun certo manexo das tecnoloxías, do que moitas persoas carecen. Polo exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita ao Pleno a opción seguinte. Único acordo. Instar ao Concello de Bueu a realizar un inventario actualizado coas condicións de todas as fontes e lavadoiros, accesible para todo o público, así como actualizar e repor a cartelería sobre a potabilidade da auga mediante cartéis visibles a simple vista, podéndose complementar con medios tecnolóxicos. Bueno, esta moción recolle que as fontes, falta de o cartel, simplemente o único que pide o Grupo do Partido Popular é sencillo,
si que poñan un cartel, auga potable ou non potable. É que non hai máis que darlle voltas, non ten máis fondo que poñer o cartel. Eu penso que está moi ben poñer o código QR, como se fixo durante toda esta semana, donde pon o nome da fonte, debaixo temos o código QR, escaneámoslo, hai unha pequena lenda onde nos contan de que está feita a fonte, pouco máis, non pon se a auga é potable ou non. É bastante importante saber se podemos beber esa auga. Por desgracia, se a auga está mala, podemos coller múltiples enfermedades. É bastante importante, é o que queremos saber, se van a aprobar esta moción, se a van deixar pasar. Sí, gracias. Turno de palabras. Bueno, en todo caso, tomaré a palabra. En principio, vou comenzar coa dúbida, en este caso, que ten o Partido Popular. O voto vai ser un voto rotundo de non. E ademais lle pediría ao Partido Popular que se actualice, que se recicle un pouco tamén no que é a normativa autonómica da Xunta de Galicia en relación coas fontes, co seu tratamento, coa súa clasificación tamén de fontes e a cartelería. Pero antes de facelo, me quero remontar a fai 14 anos. Ininterrumpidamente, ao longo destes 14 anos, o Concello ven realizando de forma sistemática todos os anos un control das augas das fontes por lotes, o que nos permite, despois de 14 anos, pues, ter un histórico de cada unha delas, e as que sabemos que ocasionalmente poden dar algún problema puntual, e as que, ao longo de todos estes anos, sempre manifestaron que son augas que, en principio, sin garantía, obviamente sanitaria, pero que a xente tradicionalmente a consume. Eu tamén consumo agua das fontes. Desde o principio, desde o primeiro momento, cando queríamos poñer en marcha este plan, o que diximos ás autoridades sanitarias, que sempre nos desaconsellaron realizar esas analíticas. As únicas fontes que realmente se podría dicir que teñen garantías para o consumo humano son as que teñen un proceso de desinfección ou potabilización ou as que están conectadas á rede de abastecemento municipal. Por lo tanto, unha porcentaxe moi, pero moi pequena. Vostedes están referidos fundamentalmente ao que son as fontes naturais, nas que non existe ese control, en las que non se pode colocar ningún cartel que poña auga potable. Eses cartéis hai moitos anos que desapareceron, forman parte xa da prehistoria do que a día de hoxe a cartelería, a sinalización, en este caso tamén da calidade das augas. Eu vou enseñar os cartéis, en este caso, que habría que colocar. O Concello está colocando, a prova é que a fonte da Villeira, que realizamos a varias analíticas nos últimos meses, sigue dando mal, está precintada, ten un cartel de auga que non é apta para uso. Eso sí o temos que facer. Pero como estaba indicando, sempre nos dixeron que non realizáramos esas mostraxes por unha razón, que as augas naturais só se realizas unha mostraxe, unha analítica e pode ser o resultado positivo ou negativo de estar en boas ou en malas condicións e mañán ou o mesmo día cambiar, o cual é inviable. E non é posible legalmente colocar ningún cartel que poña que a auga é potable, como vostedes están vendo. E, por lo tanto, o Concello está cumprindo escrupulosamente con ese plan de control metodolóxico, anual, sistemático das fontes, non absolutamente de todas as fontes, porque hai moitas que prácticamente están en desuso nas aldeas, pero sí as principais fontes que en cada unha das aldeas se están utilizando, se está realizando sistemáticamente esa analítica, ¿no? Lle vou enseñar o cartel. Este sería o que colocamos
cando a analítica, digamos, é negativa, advertindo a poboación de que esta agua non se pode consumir. Para o que son as fontes naturais, en caso de que a auga dé un resultado positivo, é dicir, que non este contaminada, por lo tanto, que se poida consumir, hai que colocar prácticamente, só cambia o texto da lei. A colocación de este cartel nas fontes que están dando ben esas analíticas, eu creo que levaría, como levou no seu momento, hai moitos anos, as que eran aptas e non aptas para consumo, a moito engano, a moita equivocación, a xente que solamente a simple vista deste cartel, moita xente xa non sabría nin interpretar. Porque entre este, a única diferencia é, digamos, esa frase que hai ao comezo. E despois teríamos o cartel que para esas fontes que teñen esa garantía sanitaria con esa desinfección, por lo tanto, que están conectadas a rede de abastecimiento, se podría colocar. Por tanto, vostedes están proponiendo, vai en contra, en este caso, da realidade. Non é posible legalmente. Non é posible colocar un cartel que poña que auga é potable nas fontes. Por moito que o resultado desas analíticas sexan, insisto, positivas, que a auga sea, digamos, que esté en condicións de seguir consumíndose. Obviamente, a poboación que consume é perfectamente sabedora de que incluso as recomendacións do persoal sanitario, desde persoas que desde fai moitos anos, farmacéuticas de bueu, persoal médico, todo tipo de autoridades sanitarias, sempre desaconsellen o consumo da auga das fontes. Sempre. A pesar do cal, unha porcentaxe moi elevada da poboación consume auga das fontes naturais. Insisto, eu sou un dos que consumo auga de fonte natural. Agora menos, agora na casa xa do grifo, filtrada, ademais, pero durante moitos anos era a auga da fonte, non? E seguramente cada unha a súa zona consuma as súas aguas e casi está inmunizada. E eu vai unha persoa de outro lugar consuma agua nesa fonte e lle senta mal. Pero sí que non é posible, legalmente, sería contraproducente, entendemos, a colocación destes cartéis porque daría lugar a moita confusión por parte da ciudadanía e, ademais, estou convencido que habría moita xente que os arrancaría. Por lo menos, cando esas analíticas son negativas, colócase sistemáticamente sempre. Pode pasar que alguén arranque, teñamos que volver a recoñelo en un momento determinado, non? Pero eso se está facendo. E insisto, remato, en contra do que as autoridades sanitarias nos recomendaron, nos aconsellaron desde ese primeiro momento, a pesar do cual, o Concello creo que de forma acertada ven realizando cada ano ese control sobre unha relación bastante extensa de fontes do noso Concello, non? Por lo tanto, eu lle pediría ao Partido Popular, se non teñen outros argumentos para defender, digamos, a viabilidade da moción, pues que retirasen a moción, se así o estiman conveniente. En todo caso, teñen, bueno, o resto do voceiro se quere intervir, habrá un segundo turno de intervención. En todo caso, continuamos, se un voceiro máis dos grupos que quere intervir. Un pequeño matiz só, que se falou dos códigos QR, decir que iso é para a posta en valor patrimonial, non é un tema sanitario, que non ten que ver unha cousa coa outra. Non sei se... Non, posso dizer non. Pois, eu se quero dicir unha cousa, pedides tótems electrónicos, agora pedides poñer cartéis. No tótem electrónico xa se pon as fontes que analiza o Asuntamento cada mes, cada 3 meses, cada 6 meses, cada ano, sale en prensa dicindo as fontes que están ben, as fontes que están mal, as que están mal. Si o goberno de Huelva, o Asuntamento do Instrumento, poñe o cartel que dixo o alcalde, agora, que quitáis un tótem electrónico a decir si a Resto do Carmen ven os estelares ou ven
sei, panorama, e para que se poñan cartéis nas fontes, o sea, parece que traen unha... Hacer algo tamén, non podo dicir máis. Segundo turno, Victorina. Por que pedimos os cartéis? Desde fai moitos anos, ibas a ponte, que tiñas o cartel, donde tanto a rapazada como as persoas maiores que non sabían ler, simplemente coa sinal de agua potable ou non potable, non lemos, simplemente coa sinal, simplemente identificando esa señal, sabían se el agua era potable ou non. Si está prohibido poner carteles, hay que leerlo. No, a calavera no, nunca se hace nada. Siempre comprarse con el agua botellada. A ver si salimos de bucle de ese diálogo que tiene la intervención, respetemos sus turnos. Vale, espera. Si queréis que voy para ahí, yo quiero estar aquí vos. Estoy intentando yo moderar o debate. Gracias. Solina, estás en posesión de la palabra. Continúa, por favor. Pois xa se explicado, os cartéis non ten nada como opción anterior de María, cada cousa o seu tempo, de cada cousa o tempo, vale? Entón, a cartelería, nós claro que temos os móviles, escaneamos códigos QR, miramos os tabuleiros, tótems, internet, o faro da igual. Para a xente maior e a rapazada, non, é moito máis fácil chegar a unha fonte, saber se a podes beber mediante a sinais de toda a vida. Simplemente isto. É que non vou alargar máis o tema porque me parece absurdo. En contra, perfecto, é respetable en cada un que faga o seu traballo. Gracias. Gracias. En todo caso, mantés a moción, non? Non se retira. Si non hai ninguna intervención máis, procedemos á votación da moción do Partido Popular. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Por lo tanto, en principio, si non me equivoco, decae a moción. Claro, porque son. En cuanto sigue secretaria, cuánto 6. Sí. Perdón, sí, sí, porque está correcto. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, pasamos a actividade de control, que é a relación de conta da Conselleira Delegada de Economía, Emprego e Turismo, ao pleno da aprobación da actividade de prezo público das visitas guiadas de verán, rutas de senderismo sabor a mar, expediente 1684-2021. A segunda da relación de conta, Sei que é unha dación de conta, pero, bueno, que me sorprende que aquí hai algo que non está ben. Entón, quería que me aclarasedes se hai un erro nas datas, porque non coinciden, é dicir, a proposta da alcaldía e a proposta da concelleira que se aprobou fora do orden do día na comisión na Xunta de Goberno do 21 de xuño, fala de que a actividade se vai a celebrar do 25 de xuño ao 18 de setembro. E a actividade comenzou o 18. O sea, a actividade se empezou a realizar antes de adoptarse o acordo. Pero, sí, é tema clase. Claro, pero que vamos a ver, non é cuestión de cobrar ou non cobrar, eu creo que como administración o que non podemos, non, facer as cousas e tampouco informalas, é dicir, porque, bueno, hai unha dación de conta, agradecemos que se trae esta proposta, esta dación de conta, porque, como ben di tamén o informe, é un asunto que a competencia está delegada na Xunta de Goberno, que se nos remitiría esa, bueno, pues unha copia da acta da Xunta de Goberno, pero unha vez que se dá conta, non, que trae de pleno esta dación de conta, creo que tamén, bueno, pues o mellor, votamos en parte de decir que non se nos paga
esa aclaración. A mí me parece bastante grave, como administración que somos, que estamos exigindo tamén os ciudadanos, non? Pues, o cumprimento de prazos, o cumprimento dos procedimentos e tal. Aquí o procedimento é decir, que se pretenda intentar colar, ¿no? Porque aparte... Perdona. Sí, no, o sea, creo ¿Cómo se me que... pidas una aclaración? No, bueno, claro, una aclaración porque me parece... Pero aclaración... Alcalde, por favor, me parece grave. Yo comprendo que sea incómodo, pero que se esté que se realice una actividad... Pero para nada incómodo. O acordo la proposta... Pero que non é posible que unha dación de contas que que pidas unha aclaración que se aclare e pidas abrir un debate, que non hai ningún problema. No é cuestión de debate, alcalde. Estás dando. Me gustaría... Estás abrindo debate. No, porque hay muchísimas pruebas, es decir, a propia empresa, es decir, se está complicando también la vida, es decir, a mí no se me puede llegar a decir, no se cobró. No é cuestión de non cobrar, Silvia, é cuestión de que non é cuestión, Silvia, non é cuestión de non cobrar, é cuestión de que se fixo actividade e esa empresa nese momento non ten ninguna relación contractual co concello. Nas actas internas. No, Silvia, no, é certo. No, porque está realizando afirmacións que non son certas. Eu teño expediente aquí. No me puedes decir a mí. Esas afirmacións non son certas. Esas afirmacións non son certas. Mire, teño a página da empresa que dice que o día de hoy empeza a actividade. Pero que non son certas, non ten nada que ver o prezo, non ten nada que ver o prezo, que sí, non ten nada que ver o prezo. Se adopta o 21 de xunio, se aproba actividade. A aprobación de actividades, traes a quedación de conta, non dades tampouco explicacións, ni tan siquiera decides, oye, mira, que pasou isto. Costa tanto decir as cosas. Non costa nada decir. A mí me chama atención porque no, estou falando eu agora. Neste momento estou falando eu con o turno de palabra que pedí. Sí. De palabra condicional de me estás interrumpindo continuamente. Pero tu turno de palabra estaba condicionado a aclaración, Elena. No, porque non podes abrir un debate. Non estou abrindo debate ningún. Estás, non fai falta que temporices. Non pedí. Que non é necesario que temporices, simplemente si se pides o turno de palabra para unha aclaración, se realiza esa aclaración. Si tes algunha duda, si tiñas algunha duda. No, porque ademais, mira, o que tedes que aclarar é a diferencia das propostas, entendes? A diferencia das propostas. Secretaria, de parte da FEDE, o Partido Popular non quería que se fixera actividade. Bueno, mira, para empezar, debo a pedir ao alcalde, por favor, que se dé comprendo. Mire, llevo a pedir ao alcalde, como vostede di, que dirige, non ten nada que ver con este tema, como vostede di, que dirige o debate, llevo a pedir que, por favor, que lle chame atención ao portavoz, ao voceiro de ACB, porque está continuamente interrumpindo, faltando e dicindo expresións que non teñen con. Cuestión de orden, non. Me parece que ao final o Partido Popular non quería que Quen está dicindo que non se debe facer actividade? Quen está dicindo isto? Quen está dicindo? Bueno, como usted pensa. Pero, un momento. Perdón, non ten a palabra nadie. Retiro a palabra. Desactivamos o micrófono salvo do alcalde. É complicado moderar, reducir o debate. O que pido, que decir, podemos incluso ter diferencia de como se debe moderar e dirigir o debate. Podemos telas. Non é necesario tampouco alcoholizarse. O que tampouco podo aceptar é que se me pide un turno de intervención de palabra para unha aclaración, eso é algo moi concreto. O porqué esa diferencia entre a proposta do alcalde e a proposta do concelleiro. Pum, se dá explicación pertinente. Se vostede quer abrir un debate en relación coa actividade e demais, ten dúas opcións. Unha, activo ata hoxe, incluso antes da celebración do pleno, como fixo esta mañá, presentar escritos con unha serie de preguntas, formular as preguntas por escrito, recibiría a resposta detallada dese expediente.
totalmente de tarea. Se o que ven aquí a realizar determinadas afirmacións antes de esperar a explicación, entonces hai tendenciosidade. Porque o normal é, primeiro pregunto, porque teño dúbidas. Porque ademais o alcalde me facilita que nunha dación de conta poida intervir para que se me aclare. Vale, pero hai que esperar a aclaración, non lanzar o debate xa. Pero se o que lle pido que agarde, en este caso que a concelleira, senón o alcalde, lle den a explicación a esa dúbida que vostede ten ou esa aclaración que solicita, e se queda resuelta, pois eu creo que será bo para todos e para vostede tamén, que realmente ten interese en que se lle resolva esa dúbida, non? Por tanto, lle cedo a palabra á concelleira. Bueno, espero que non se acusa despois non se deixe explicar, pero bueno. Vamos a ver, o que se van a aprobar é o prezo público, é dicir, e na que a actividade empezou o día 18 non empezou con ningún prezo, porque non había prezo público. A relación coa empresa sí había legalmente, porque a empresa tiña unha recepción de crédito, creo que se fai no caso dos contratos menores, igual que temos que empezar a saber como funciona a administración, contrato menor, que había unha recepción de crédito coa empresa, e se fixo de fraude. Despois, a partir de aí, foi cando se aprobou o prezo público e podemos empezar a cobrar, porque iso é a cuestión, de que me parece que estamos acusando aquí o goberno do oscurantismo, todo iso por tratar unhas mãos no prezo público que ademais padrou que non estaba o interventor nese momento e nada, e non se podía facer. E que agora que se vai a decir que se está facendo oscurantismo, que non hai unha relación coa empresa, se está falando a nós e a empresa, en parte a empresa, que é unha vez que son veciñas de Hueu, que colaboran con unha cociñeira da localidade, e se está faltando o concello máis a empresa. Entón, a mí me gustaría que antes de dar acusacións, que se pregunte igual que preguntou ao principio, pois unha vez que pregunta, que eu dé a explicación e despois vostede pode decir, pero deixame dar a explicación. Pero estás en relación ou hai algo máis que aclarar? No, quería para... Mira, me parece moi ben as explicacións que está dando, pero que quero dicir que a actividade, mira, na proposta que levastes fora da orden do día, na Xunta de Goberno, 21 de xuño, chegou a decir, non sei se a leche, propón a Xunta de Goberno local a adopción dos seguintes acordos. Primeiro punto, aprobar a actividade de rutas de senderismo sabor e mar, que se desenvolverá aquí, xa non poñedes o inicio, xa poñedes só o final, ata o 17 de setembro. Entendes? Cando ao principio sí que se fala, están aquí os papéis, Silvia, están aí os papéis, entonces non digas que actividade e tal, porque aprobaste esa actividade, non estou loca, non estou loca, non, claro, para o debate, porque non me interesa. Vamos a ver, no, esa era a explicación, porque aprobaste esa actividade ese día na Xunta de Goberno. E non me digas que a empresa tal. E claro que son xente de volta, nadie está cuestionando a empresa para nada. Aquí o que se está cuestionando é o procedimento que está seguindo, que non está cumplindo. E que iniciar esas actividades, aprobar despois, Xunta de Goberno, intentar escolar, primeiro falar o 25 de xullo, despois, bueno, aprobamos a actividade que se desenvolverá. Eu creo que xa estás de novo, No, Félix, no. No, porque te estás de novo. Si me permites, te explico outra vez. O explico eu, a ver se son capaz. Vale? Vamos a ver. Cando o Concello decide, en este caso, realizar unha actividade que supón un compromiso de gasto, realiza proposta, utiliza a partida correspondente do seu crédito presupostario e a empresa, unha vez que ten a resolución adjudicándolle ese proxecto, ese programa, esa actividade, a empresa nada ten que ver co prezo público, absolutamente nada. Da igual que ese programa teña 10, 15 actividades diferentes e fin de semana diferentes, a empresa vai cobrar exactamente o mismo, ni máis ni menos. Se o Concello decide, ou se o Concello pode, no momento determinado, e non chega a tempo porque o mellor quiso ter o preparado o expediente antes de non pudo, pero se decide aprobar un prezo público para financiar a metade dese proxecto, non hai nada nin irregular, ni nada que non sexa absolutamente normal. O único que sucede é que esa porcentaxe de financiamento para esa actividade con cargos recursos ordinarios do Concello é maior que se tiveses aprobado o prezo público para a totalidade da actividade. Pero son dous espazos diferentes.
de tramitación diferente. Hai un contrato previo con unha empresa para desenvolver unha actividade que ten un coste determinado. E a esa empresa lle dá exactamente igual que a actividade que empezou o día 18, o Concello tivera ou non tivera aprobado o prezo público porque vai cobrar exactamente igual na actividade do 18, do 25 ou do 73. E se o Concello decide aprobar un prezo público na metade do proxecto, non pasa nada. O único que se beneficiou é quen participou nesa xornada do día 18 nesa actividade que non pagou nada. Punto. E nada máis. E vostede delle as voltas que queira, pero está equivocada. Está equivocada. Está equivocada. Votación de acordo. Primeiro punto, aprobar a actividade. Segundo punto, aprobar o prezo público. Aprobar o prezo público. Silvia, xa está suficientemente explicado. Que lle dé as voltas que queira. Que lle dé as voltas que queira, obviamente. Pasamos a seguinte. Dación de conta dos reparos da legalidade formulados por a intervención municipal dentro da derradeira sesión ordinaria e terceiro, dación de conta da resolución da alcaldía dictadas desde a derradeira sesión ordinaria do pleno. Secretario, non me consta ningún tema así por urgencia, si temos varias preguntas que responderemos na sesión e paso copia aos grupos. Hacemos como na última sesión, que de tanto coa apertura unha a unha das preguntas. Que quere que hacer? Sí, pues empeza a ti, si queres. A primeira pregunta é o Concello de Veciñanza. No, esta, na última sesión, xa fixemos así, creo que é máis o correcto que cada voceiro vea as preguntas do seu grupo. Sí, continúa, sí, José. Vale, pues, a miña primeira pregunta é para o Concello de Veciñanza, que medidas pretende tomar o Concello de Veciñanza con respecto ao Bodellón na zona da banda do río, que tanto molestias, ruído ou ocasionan aos veciños que deixan unha imaxe lamentable o día seguinte. Estou localizando a resposta. Sí, que agora está ben perdido. A resposta é: o primeiro é o respecto á legalidade visente, é dicir, cumprir e facer cumprir coas disposicións legais en materia de dereitos cívicos, de orde pública e de seguridade cidadana. Consciente desta problemática, o Concello ten activado un dispositivo de limpeza especial a fin de semana. Así mesmo, tanto por parte da Policía Local como da Garda Civil, estás incrementando a presenza no lugar, do cal son coñecedoras diversas persoas e veciñas da banda do río, sen que polo de agora se conseguise eliminar a presenza do botellón. Así é todo, e a pesar de que non é unha competencia municipal, o Concello estudiará implementar máis medidas para tentar paliar esta situación. Eu xa tengo botellón. Pero iso mesmo botellón, iso miro eu. José, en materia de lectura da... A segunda pregunta é que se empezou a facer o goberno municipal ante os recortes que pretende levar a cabo a Xunta de Galicia e a Cita. Resposta: mantiveron encontros coa comunidade educativa de todos os centros da vila para coñecer o que está acontecendo de cara ao próximo curso. Temos anunciada, confirmamos, a través desta resposta, que o Goberno Municipal, BNG e a CDE presentarán unha moción que será tratada nun pleno extraordinario que previsiblemente se celebrará ao longo deste mes de xullo, dada a inminencia do próximo curso escolar e a que o mes de agosto se considera inhábil. Pasamos entón ás preguntas do Partido Popular. A primeira pregunta, cal é a programación completa correspondente á Festa do Carmen de los Dolores que se celebrará o 21 e 16 e 17 de xullo, tal e como avanzou o Concello de Cultura Social, a Comisión Informativa de Asuntos Xerais celebrada o pasado lunes, quedaban ainda temas por pechar que non podían avanzar dado o carácter secreto das sesións. Justificaron esas sesións e cal vai ser a programación definitiva.
Teño que recoñecer que a lectura da pregunta, tal como está anunciada, me asaltou unha dúbida, ya preguntei ao concelleiro, el me dixo que non, eu o comento aquí. Digo porque tamén é importante que incluso nos paremos en ocasións a interpretar os enunciados das preguntas. Non? Eu non sei se expresamente o concelleiro dixo que tiñan carácter secreto a xestión, non? Me parece un pouco forte iso de carácter secreto. A carácter máis ou menos reservado, confidencial, por algunhas cuestións de carácter persoal, pero secreto, hombre, iso creo que se debe máis a outro tipo de institucións e organismos máis que a un concello, non? Realmente me nega que realizase esa afirmación, non? De que dixo que eran secretas as xestións. Pero, bueno, en todo caso, feita esa aclaración, a resposta é a seguinte. Unha vez máis, as celebracións festivas que antes eran organizadas polas comisións de festas son asumidas polo Concello. A festa do Carme e das Azores terá un formato similar ao ano pasado e apostaremos por unha semana da cultura mariñeira que contará actos máis reducidos e adaptados aos protocolos da COVID-19 como obradoiros de arte mariñeira, brevenas, festexos religiosos a través da colaboración entre o Concello e a Comisión de Festas. A iso haberá que engadir o espectáculo de pirotecnia para que presentamos en semanas a documentación ante os organismos pertinentes, Costas do Estado e Subdelegación do Goberno, dos que estamos agardando as autorizacións pertinentes. Seguinte pregunta. O Concello de Bueu contratou con FPP a limpeza en profundidade das beirarrúas das principais ruas do casco urbano do municipio coa finalidade de visibilizar e mellorar a imaxe que ofrecen os veciños e visitantes. O orzamento ascendía 8.500 euros para o ámbito de actuación practicada por Contela, Monte dos Ríos, Francisco Escano, Alexandre Bóveda, San Carballeira e Rúa Castelao. Temos constancia de que na Rúa Castelao só se efectuou a limpeza dunha parte das beirarrúas, quedando outra metade sin limpar. Cales foron as razóns polas que non se levou a cabo a limpeza total da Rúa Castelao e eses traballos que non se fixeron se foron descontados do importe inicial do contrato e se ten previsto o Concello a cometer a limpeza do que queda da Rúa. Na Rúa Castelao só se puido realizar un 30% dos traballos de decapado, debido ás queixas dun veciño o que argumentaba que se lle rayaba o coche por salpicarlle auga con algo de lodo, e alertando a outros veciños e veciñas da zona, no cal saiu tamén un comerciante por medo a que se lle manchara o escaparate. Ante tal rebumbio, tivo que persoarse a policía local, na cal verificou que non houve ningún rayado no vehículo, rayado no vehículo. Cómpre salientar que, segundo a empresa encargada deste servizo, despois das tarefas de decapado e dos lodos que sera, realízase unha limpeza con agua limpa para eliminar os lodos das beirarrúas e posibles salpicaduras tanto en vehículos como en escaparates. Así, aínda que nesta rúa só se levou a cabo ese 30%, a maiores realizáronse traballos noutras rúas como Matilde Vares, Rosalía de Castro, Canellón entre Rúa Montero Ríos e Caripa, a Prazoleta entre a Rúa do Muíño e Pazo Fontela, a máis das que estaban previstas na oferta inicial. Había contratados eran 25 xornadas e, ao final, utilizáronse, ou mellor dito, realizáronse 27 xornadas cos equipos de limpeza. Había contratado 3 para un operario quitando as selvas da beirarrúas e, finalmente, fixeronse 5 xornadas de operarios quitando as selvas. Por tanto, non só é que deberíamos descontar por eses traballos que se realizaron a menos na Rúa Castelao, senón que os traballos que realizaron a maiores en varias rúas e prazas do Concello, que supuseron ese maior número de xornadas, deberíamos ter que pagar máis, pero evidentemente a empresa non facturou máis. Cales son os motivos polos que o alumeado da pista da Banda do Río leva meses apagado? Normalmente durante os meses, agora verá se cambiará, pero durante os meses anteriores o Concello decidiu manter o alumeado apagado dado que non había actividade nesa zona. Trátase así mesmo dunha medida enseguida no plan de aforro enerxético municipal. Obviamente, se non hai actividade, durante o inverno que estivemos boa medida confinados, pois si se apagaron por as noites. Agora, para toda a actividade de verán, supoño que este días o persoal municipal se modificará ese horario desa zona, por lo menos teño indicación para facer.
Na sesión plenaria de novembro de 2020, o noso grupo municipal presentou unha moción que foi presentada polo DNG e CD instando o goberno para que antes de acabar o ano 2020 se designase entre o persoal municipal un delegado de protección de datos o que se acollese a firma dun convenio coa Diputación para dar cumprimento ao exigido pola Lei Orgánica 3/2018 de 5 de decembro de protección de datos persoais e garantía dos dereitos digitais que obriga a dispor desta figura. Quen desempeña nestes momentos a función de delegado de protección de datos no Concello de Bueu? No caso de que calquera cidadán solicite dirixirse ao delegado de protección de datos se ten dúbidas sobre o tratamento dos seus datos por parte do Concello, a quen se ten que dirixir? Resposta: o Concello de Bueu nomeou a comezo deste ano unha persoa da empresa RB Soluciones como delegada de protección de datos. E ela leva a cabo o servizo de información e asesoramento sobre protección de datos, quen tamén analiza a situación municipal neste ámbito e propón melloras para o cumprimento da legalidade. Así, con este traballo, o Concello está levando a cabo todas as medidas para implementar a protección de datos en todos e cada un dos documentos oficiais internos e externos e en toda a información que emane dele. As persoas que teñan dúbidas sobre o tratamento dos datos por parte do Concello poderán escribir ao enderezo electrónico concello@concellodebue.gal. Cal é o proxecto que o Goberno de Bueu vai presentar o programa Reacción, Reacción á Pontevedra Provincia, promovido pola Diputación e destinado a inversións para facer fronte á crise da COVID-19? Ben, é un proxecto do que xa falamos hai varios meses e comenzará un traballo cos técnicos municipais. Nestes momentos, obviamente, non temos capacidade cos técnicos municipais a realizar e contratamos a un técnico externo. Estamos traballando, continuando coa preparación do proxecto de modernización e ampliación da Biblioteca Municipal Gonzalo Torrente Ballester, que será o que presentaremos a este programa. Outra pregunta, cales foron ata o día de hoxe as xestións feitas polo Goberno Municipal coa familia da Casa Martín de Vares de cara a adquisición polo Concello desa propiedade? Cal é a proposta actual do Goberno e cal sería o procedimento ou a fórmula que se utilizaría para facer efectiva dita compra? Tendo coñecemento de que a propiedade ten presentado un proxecto de demolición da vivenda debido ao mal estado no que se atopa a fachada e que este proxecto foi paralizado polo Goberno, unha vez iniciada a negociación coa familia, de quen sería a responsabilidade se durante este período de tempo se produza algún dano físico ou material como consecuencia da caída ou desprendimento das pezas da fachada? A resposta é que as conversas que se mantiveron entre os membros do goberno local e representante legal da empresa estudaron todas as alternativas para evitar a demolición do ben. Deses encontros e tamén das visitas técnicas realizadas por parte dos técnicos municipais e da propiedade, conclúese que aparentemente o edificio non está en risco de ruína nin empeorou a súa gravidade nos últimos anos. Con independencia da licencia solicitada, a propiedade xa implementou as medidas pertinentes para garantir a seguridade do edificio e evitar o seu derrumbamento. E última pregunta, con motivo do período estival, tendo en conta claro as vacacións do persoal da Brigada Municipal, as distintas actividades culturais previstas, festas, concertos, festivais, máis os traballos de mantemento diarios que corresponden á Brigada Municipal, como ten previsto o Goberno reforzar este servizo durante estes 2 meses para poder garantizar que os traballos se ven a cabo? Pois, como todos os anos, optimizamos os medios disponibles do Concello en cada momento, sen que iso supoña a suspensión das vacacións do persoal municipal, xa que están no seu pleno dereito de gozar delas. En todo caso, reforzamos os servizos municipais que incrementan a súa intensidade ao longo do verán, caso dos desbroces e a limpeza, que se están a desenvolver con plena normalidade. En principio están formuladas as preguntas e respostadas. Abrimos, en todo caso, un turno de rogos e preguntas, que obviamente serán respondidas na seguinte sesión, se procede, se queda alguna pregunta que... Ao contrario, damos por rematada a sesión. Agardamos un momentiño a que poida a secretaria rematar, pechar, e despois continuamos nós, facemos aí un pequeniño receso. Yo tengo para Julio un
Julio, horario de pastilla, pero bueno, si puede esperar un minutillo. Te regalo un pastillero. Pero la pastilla no la juego, ¿no? Pero lo metes ahí, eso con el pepe.